podo decir, O teu o sea, prime. que estou, o sea, preparadísima para ter parella. Traballeime moito emocionalmente, traballei constelacións, todo. Constelación familiar son eventos donde una persona faise representar por terceiros. Ves, eso é maravilloso, genial. Sí, sí. O sea, a persona que constela vai contando a súa vida e os episodios e a situación que le afectan, que podes ver cousas que realmente deixanse e choras un montón. Moitas veces falas desto Claro, como sí, si, ou estás tola, Ciencia ou que eso ficción. que é. A última vez que estive, tiña un dor aquí na espalda, non lle dixe nada a ninguén. E a persona que me estaba representando, al pasar 20 minutos así, lle preguntaron que tal, como te encuentras, e dixo, teño un dolor no ombro izquierdo, tal cual. Sabes? Brujería. Correcto. Entonces, bueno, dá gusto, non, que tamén, o sea, coincidas nesta parte.